A Comisión de Festas do San Mauro de Lampón deseñou un amplo cartel de actividades para celebrar por todo o alto a festividade do seu patrón. A programación festiva arrancará xa o sábado a partir das 5 da tarde nas instalacións do Pazo de Goiáns, cun serán no que participarán diversos grupos de música tradicional, non só da localidade, senón tamén de fora dela. Veñen a tocar varios grupos do concello e incluso de fora do noso concello, como poden ser os da Boina, os da Dorniña da Banqueiro, as Pandareteiras da Aroña, pois máis grupos Nunca é Tarde, as Rianxeiras da Covecha, que son da Pobla do Caramiñal, e Teixedal, que tamén nos acompañan, que son de Tarajoña. Eso vamos a facer entre as 5 da tarde e as 8, porque despois as 8 temos preparada unha actuación co grupo da Serra de Outes que se chaman as da Tajea. Entón, esas darannos cobertura sobre hasta as 10 da noite, e despois, a partir das 10 da noite, teremos unha foliada libre con quen se queira quedar a tocar e a cantar e a bailar, e unha queimada tradicional galleja. Xa o domingo, despois das tradicionais alboradas polas distintas aldeas da parroquia, celebrarase tamén no Pazo de Goiáns unha degustación gastronómica de callos e empanada, a que convidan a asistir. Pero, a par dos actos festivos, tamén se celebran diversas cerimonias religiosas, tanto na xornada do sábado como na do domingo, na honra deste santo, cunha gran tradición e devoción na parroquia. Haberá misas ás 9, ás 10 e ás 11, ás 5 e ás 6 da tarde, misas rezadas, e logo unha misa solemne pola mañán, coa súa procesión, ás 12, e pola tarde tamén outra misa solemne, coa súa procesión ás 7 da tarde. Rematando, pois, con esa gran tirada de fogos artificiales na honra a San Mauro. Eu quero lle agradecer a todos os feligreses e a todos os veciños a súa exquisita colaboración que sempre teñen coa parroquia e este grupo de veciños, de feligreses, de amigos, Luís, Ana Belén, Luz e, como non, a presidenta, a Pili Ares, que ademais é a sacristana da parroquia, pois esta iniciativa que teñen pois de engrandecer a festividade de San Mauro, que espero que sea pois do agrado de todos os veciños.